os ollos e non cheira a cinza. Ou tal vez, o olor do volcán estableceuse de tal xeito nas miñas fosas nasais que xa non o percibo. Ana viaxa polo leste de Islandia con Xurxo, a súa parella, cando a erupción do volcán Askia pon en pausa a súa vida. Confinada nunha casa de hóspedes, mentras agarda a evacuación, aproveita a paréntese para rememorar episodios cos homes da súa vida. Todo muda cando Karen, outra hóspede, decide compartir con Ana a existencia dun cuarto secreto ateigado de caixas de música. Askia é unha novela chea de nostalgia e tenrura, coa que Antonio Fraga gañou o premio Pinto e Maragota pola liberdade sexual e de xénero. Tiven a idea nunha viaxe a Islandia no 2016, hai 9 anos. Enamorei dun lugar que non era un lugar especialmente bonito, pero nese periplo, no lugar máis afastado que estive da capital, parei nunha viliña chamada Diopivogur e pensei en escribir un relato pequeniño ao redor de cousas que poderían acontecer nese lugar. Esas ideas, esas notas que tomei, botaron moito tempo no meu PC, fun traballando de cando en vez, cando tiña posibilidade por mor de outros traballos ou de outros proxectos, e o que ia ser un relato moi pequeniño empezou a medrar ata que me decatei que tiña as dimensións abondo como para converterse nunha novela. É unha novela na que as dúas personaxes principais son dúas mulleres. Aí procurei, sobre todo coa personaxe de Ana, pois un afastamento de min mesmo como autor respecto da narradora da personaxe principal, e ainda que a relación entre as dúas mulleres é como o motor que fai que toda a acción avance, é unha novela que tamén fala moitísimo de homes. Foi un xeito que atopei disimulado de falar tamén de min mesmo, entón fala moito dos homes que fun, dos homes que son actualmente, dos homes que me gustaría chegar a ser, ou nos homes tamén nos que temo converterme. Nese sentido, foi unha novela terapéutica, podemos dicir, non salvadora, porque penso que nin a literatura nin a arte en xeral nos pode salvar de nada, mas sí que pode ser un elemento paliativo pois dos nosos padecementos ou desas ideas que bulen polo noso cerebro. Askia é unha explicación que Ana, a súa protagonista e narradora, fai de si mesmo, mas como se fose o misterio da Santísima Trindade, esa explicación maniféstase de tres formas distintas, non? Como se fosen os tres guechos dunha trenza. Está o guecho do presente, onde Ana se explica a si mesma a través das cousas que sinte nese confinamento. Ela está confinada nesa casa de hóspedes por mor da erupción dun volcán. Entón ela, con curiosidade, pois vai sentindo primeiro tedio, tamén asfixia, desamor, e pouco a pouco vai nacendo nela tenrura e tamén o desexo por outra das persoas ali confinadas. Despois temos o guecho do pasado, onde Ana se explica a si mesma a través das relacións cos homes da súa vida, co seu pai, co seu mellor amigo, co pai da súa filla, etc. Entón, explícase a si mesmo recordando todos eses momentos e faino cunha mirada nostálxica, pero creo que cunha nostalxia certamente serena. E despois está o guecho do mito, o guecho da lenda. As lendas e os soños teñen unha cousa en común, que comparten o mesmo idioma, que é o da linguaxe simbólica, e Ana explícase a través desa linguaxe simbólica. Entón poderíamos decir que Askia é unha historia que fala principalmente de tenrura, de nostalxia e de desexo. A alegría foi enorme, non, cando decidiron premialo, non só valorando o texto, sino tamén a mirada que eu facía respecto a unha relación amorosa que contén a historia, e creo que son pequenos pasiños que se dan para seguir continuando a picar pedra, non, a favor da igualdade, a favor da diversidade e a favor de que as olladas pois caian sobre todos estes temas cunha maior naturalidade, por así decirlo de algún xeito.